La nueva orden del vino Terra de Valdomiño Ourense contempla la ampliación hasta 14 concellos y modifica cuestiones técnicas para mejorar la calidad de los caldos amparados. La Consellería de Medio Rural publicará en el Diario Oficial de Galicia del próximo viernes el nuevo reglamento de esta denominación, que recoge la demanda histórica de muchos viticultores de ampliar el área geográfica amparada en 22 parroquias más de la provincia de Ourense. Existía unha demanda de viticultores que tiñan dereitos de plantación de incluirse tamén en esta indicación, en esta zona de viños da terra, e ao mesmo tempo a modificación da OCM abriunos un panorama que nos obligaba en certa maneira a dar ese salto de calidade, de intentar preparar a todos os viños do noso territorio para que estén en algunha das dúas situacións que a nova OCM contempla como de estándares mellores, por suposto as denominacións de orixen e as indicacións xeográficas protegidas. En estos momentos hay ya 500 hectáreas inscritas en el registro vitícola de esta indicación geográfica. Mediante la ampliación se podrá duplicar el territorio productivo y conseguir a medio plazo una producción de 3 millones de kilos de uva anuales. El conselleiro enmarcó esta nueva norma en la apuesta de su departamento por la calidad. Seguimos con unha aposta de calidade que vimos facendo en todo o territorio, en todas as denominacións de orixen e en todo o que é o sector do viño, que creo que ten dado resultados en estes últimos 4 anos. A cada denominación de orixen lle dedicamos un plan específico de produción, de promoción, de comercialización. Hubo tamén un traballo de relación entre os produtores e os adegueiros a través dos contratos homologados, e faltaba, en certa maneira, este salto de acondicionar todo o que son as denominacións dos viños da terra que existían en Galiza, a nova OCM do viño, ademais amparando a novos territorios.